Os amantes do rock, o hardcore e o metal terán unha cita esta vindeira fin de semana na Pobra do Caramiñal, coa celebración da cuarta edición do Festival Entre Bateas. Arrancará o venres cunha sesión en catamarán a partir das 5 da tarde, con música en directo e degustación e cata a cargo de Bodegas Lodeiros. Este ano decidimos moverla o venres, porque é máis cómodo para o público disfrutar do percorrido e despois chegar á praza e que comecen os concertos. Nos parece, a verdad, que neste punto idílico. O programa será un percorrido de 3 horas, con degustación de vermú lodeiros, haberá 3 tipos de vermú, haberá unha cata, e despois un concerto de Sabela King and the Heartbreakers, que se moven en torno ao soul, ao blues, e a verdad que paga moito a pena velos, e máis neste contexto do barco. Ás 8 arrancarán os concertos na Praza Maior, coa actuación de Tundra, Phonic, Grilo e Atomic Zeros. Xa o sábado tocará o turno a Coma, grupo cabeza de cartel nesta edición, Escuela de Odio e Strict Back. E deixo para último a Coma, como gran aposta deste festival, unha sorte poder contar con eles, porque non van facer moitos concertos en Galiza, en verán é o único, e despois de 10 anos volven aquí. A última vez foi no noso querido Marfan Rock. Dende o Concello volve a apostarse por este festival, co fin de consolidalo como unha das citas de referencia, non só na comarca, senón tamén en todo o ámbito nacional. Non sabemos onde podemos chegar en vindeiros anos, pero este apoio inicial forte por parte do Concello, con investimento forte para o Concello e tamén toda a logística posible que poñemos a disposición do festival, pois esperemos que acabe consolidando Entre Bateas como un festival de referencia en todo o panorama de festivais e, sobre todo, deste estilo de música, non? Que é o que un pouco pretendemos. Un ano máis, a entrada ao festival e a zona de acampada, que estará situada no Pabillón Municipal de Venecia, serán gratuitas.